A Deputación de Ourense aprobou na Xunta de Goberno celebrada hoxe un conxunto de acordos que mobilizan 681.000 euros, destinados principalmente ao reforzo da cooperación cos concellos e o impulso de programas de deporte, base e igualdade de oportunidades. No ámbito deportivo aprobou unha achega de 102.000 euros para o programa Esquiou 2026, mantendo o esforzo económico tras o incremento realizado nas pasadas edicións. Maside, dentro dun apartado que tamén logo me referirei na modificación de apoio a infraestructuras deportivas, neste campo a campos de fútbol, neste caso a campos de fútbol, pois temos un investimento global de 250.000 euros na renovación do céspede e mellora do alumeado do campo de Maside, que, quero aclarar, xa está executada, xa estaba aprobada, pero había había algún problema de axuste administrativo que se resolve, felizmente, e se dota desta cantidade que era comprometida para levar a cabo unha actuación que xa está en funcionamento, non? Simplemente, indicar que non é un incremento de gastos, senón poñer orden administrativa en algunha discrepancia que había aí. Logo, en outros axudas a concellos, temos o Concello de Avión, 60.000 euros para a renovación do alumeado público e tecnoloxías TICs, Boborás, a Bola, tamén 60.000 euros para espacios de apertura de viarios, Castro Caldelas, 40.000 euros para pavimentación, Maceda, 25.000 euros para iluminación, San Xoán de Río, 48.000 euros para a mellora de firmes, a Veiga, 50.000 euros para saneamentos e infraestructuras, e Vilar de Barrio, 37.000 euros para viarios municipais. O presidente tamén fixo unha valoración do Plan Cooperou e falou da modificación de crédito que será levada ao seguinte pleno. Cando aprobamos os orzamentos, falamos do Cooperou, cando aprobamos no ano 23, empezamos con 17, con 18 millóns, e este ano foron con 19. Bueno, recordan que este ano, ademais, se pediu, neste caso, por parte da oposición, un incremento sempre do Cooperou que se traduciu nun acordo, nun compromiso por parte do equipo de goberno de incorporar 2 millóns máis do que suman nesta modificación. Bueno, pois esta modificación incorpora eses 2 millóns de euros, por suposto, pero chega a 12,8 millóns de euros, directamente para os concellos. É dicir, que este ano solamente, entre os 19 millóns de euros que figuraron no Cooperou nos orzamentos, e estes 12,8 millóns, xa non vou poñer 1 millón de euros da mancomunidades, que tamén se benefician directamente os concellos, que serían 13,8, pero bueno, cos 12 millóns de euros con tal, estamos nun total de prácticamente 32 millóns de euros, moi por encima do que se pedía